A Real Academia Galega de Belas Artes homenaxeou no Día das Artes Galegas ao fotógrafo e cineasta José Suárez. Allariz é unha auténtica antoloxía cultural de Galicia, aquela que os sabios da xeneración nós o que máis risco que escolleu como pousada de eternidade estas beiras do Arnoia, simbolizan co castro e coa ermida dúas metáforas que remarcan o panteísmo, o franciscanismo galego, a interacción paisaxe-paisanaxe. Aquí radica a orixinalidade que gardou o mundo labrego, gandeiro, mariñeiro, que mulleres e homes souberon recrear e dignificar a mensaxe da arte como posta en escena. O académico Xurxo Lobato apuntou na súa laudatio titulada José Suárez que esta é a primeira vez que se dedica a un fotógrafo Día das Artes Galegas e tamén a primeira ocasión na que se homenaxea a un persoeiro da provincia de Ourense. Amigo de intelectuais como Miguel de Unamuno, Eduardo Blanco Amor, Pérez de Ayala, Luis Soane, Rafael Alberti, Carlos Casares, José Bergamín, Lorenzo Varela e tantos outros. Fotógrafo creativo, influído pola nova obxectividade, fotodocumentalista, cunha mirada reflexiva, moderna, alonxada do enxebrismo e ponendo as persoas de protagonistas. Tamén se resaltou a faceta do Suárez cineasta e creador influenciado polas vanguardas, cunha sólida formación intelectual e unha actitude republicana liberal. Calquer pobo que quere mirar cara ao futuro ten que recoñecer aqueles que construíron o que hoxe somos, non? E creo que figuras como as que ten recoñecida a Real Academia Galega de Belas Artes en estes últimos anos e a figura, por suposto, de José Suárez, creo que acreditan ese sentimento e esa realidade. Agradecer tamén ao presidente do Parlamento de Galicia por acompañarnos aquí fornecer este acto, porque creo que o Parlamento tamén é outra das grandes institucións galegas que forman parte dese gran ecosistema cultural. Tamén colaborou co xornal La Región e participou en tertulias co grupo dos Artistiñas, pero a pesar desta interacción, sempre se sentiu pouco recoñecido, o que acentuou o seu carácter depresivo. José Suárez foi, por riba de todo, un home que sabía mirar. Mirou as persoas con respeto. Mirou as tradicións con interese. Mirou a vida cotía cunha sensibilidade extraordinaria. Aquí mesmo, en Allariz, deixou algunhas das fotografías etnográficas máis valiosas. Suárez foi un fotodocumentalista creativo que traballou cunha moderna afastada de calquera enxebrismo e poñendo as persoas como protagonistas principais.